Atoxa acolle o 19 Congreso da Asociación Galega de Médicos de Familia, que son a nosa porta de entrada ao sistema sanitario. Imos falar nos próximos minutos con Jesús Sueiro. Moi bons días. Hola, bons días. Que temas se van a abordar neste congreso? Pues, cal é a temática principal? Pois, bueno, o fío conductor do congreso, así se titula, é Primeiro non facer dano, que, como sabedes, é unha das máximas do Código Deontolóxico Médico, ¿no? Que o primum non nocere, ¿no? Tratar de facer o menos dano posible aos nosos doentes. É un pouco frenar a veces as expectativas de excesiva implicación terapéutica, tanto no ámbito asistencial de curativo como preventivo, ¿no? Porque non olvidemos que moitas veces o exceso de mediciña pode chegar a ser perjudicial, ¿no? Ahora falades da epidemia de mortes por bacterias multiresistentes nun hospital en Galicia, pois eso en gran parte debido ao mal uso de antibióticos. Facemos, ¿no? O sea, un mal uso en xeral. Efectivamente, España e, bueno, a nosa comunidade tamén ten o triste récord de ser unhas das comunidades do mundo onde as resistencias aos antibióticos son máis altas, ¿no? Entón, un pouco, unha das cousas que se van a falar é o tema de o cuidado cos antibióticos, ¿no? precisamente para prever as consecuencias nefastas que non ten neste caso nun doente concreto, sino na propia sociedade, aumentando as resistencias e as complicacións que logo vemos, ¿no? Uh-huh. Pero tamén falamos de non ser excesivamente agresivos en outros eidos, pues, mesmo na prevención, ¿no? A veces falamos, é mellor prevenir, pero ahora nos damos conta que incluso nas actividades preventivas podemos chegar a facer dano, ¿no? Cando se fala... En que sentido? Pues cando se fala, por exemplo, de que unha simple análise de sangre pode detectar un cancro como a próstata en situacións moi precoces, contribuir ao diagnóstico precoz, ao tratamento, eso é evidentemente certo, pero tamén ten a parte negativa que produce un aumento, un sobrediagnóstico que está perfectamente demostrado, é complicacións. Unha persona que ten un PSA alto, moitas veces é indicación dunha biopsia. Unha biopsia xa non é unha prova inocua, xa ten o seu risco. E temos sempre que cando temos o dente diante, temos que sopesar as dúas, a balanza complicada entre o beneficio e o perxuicio que lle podemos causar aos pacientes. Probablemente haxa moitas decisións difíciles porque a medicina non é unha ciencia exacta nin matemática, pero sí é certo que como porta de entrada o sistema sanitario, cando se presenta un doente, o primeiro que asistimos é o médico de familia, a detección precoz sí recae en vostedes. Por suposto, non sempre defendemos que as actividades fundamentales non son as actividades preventivas, pero como digo, sempre temos unha cousa que nos din os grandes estudios, que nos din os beneficios en grandes números de poboación, sí. Pero despois o que distic, despois enfrentámonos a un doente concreto, e aí é cando temos que a información que temos nos estudios, temos que tomar a decisión concretamente sobre este paciente, ¿no? Aí necesitamos, sí, Moitas veces ferramentas para tomar decisións, que é moi importante para non errar. Entre esas ferramentas, por exemplo, as aplicacións informáticas, as novas tecnologías, en que medida están a axudar os médicos de familia e os pacientes? Eso, bueno, é un mundo fantástico. De feito, é outro dos temas que tratamos nos talleres, as novas tecnologías, ¿no? E da atención primaria. E desde logo, hoxe que temos unha historia clínica compartida entre atención primaria e atención hospitalaria, calquera médico no sistema sanitario galego pode acceder a todas as probas, todas as consultas que se fan do doente, non só no seu hospital de referencia, sino en calquera outro contacto en toda a comunidade. Eu podo saber se un paciente meu que está de paso aquí en Santiago foi visto no hospital da Costa de Burela perfectamente. Eso nos pode axudar a ter unha visión moito máis amplia do que sucede co paciente. Podemos ter aplicacións informáticas sobre algoritmos diagnósticos na pantalla do ordenador para asumir mellor as decisións terapéuticas nese momento. Hai unha serie de campos e de cara aos doentes, ¿no? Aquí temos tamén un modélica escola de pacientes na consellería que poden axudar a non só a toma de decisión dos médicos, sino tamén a toma de decisión dos pacientes, que ao fin de contas tamén nos promovemos como a empoderamento, ¿no? Dos doentes de cara ao seu autocuidado da enfermidade, que ao fin de contas é o que máis interesa, ¿no? Efectivamente. Jesús Sueiro, presidente da Asociación Galega de Médicos de Familia, moitísimas grazas por acompañarnos esta mañá. Moi bo día. Encantado. Thank you.